boas noites. Podedes aplaudir porque a Costa da Morte non queda demostrado que hai un antes e un despois. Gracias, Costa da Morte. A partir de ahora nos van a respetar de outra maneira. Antes de falar, quen vai a ler o pregón, Jorge Mira, o noso home tan destacado do pueblo de Vallo e da Costa da Morte de Galicia tamén. Vamos a decirvos dúas palabras, tamén vai a falar o noso portavoz Xan García. Solo decirvos que traballamos moito para chegar a este día donde vai a empezar unha nova cultura da Costa da Morte. E gracias porque o traballo mereceu a pena. Solo quero decirvos unha cousa. Hoxe hai un medio de comunicación pública que pagamos entre todos e non está con nós. Debe de estar ao servicio solamente do partido. Pero que non se preocupen, que vamos seguir pagando impuestos para que poda vivir igual a televisión nosa. Así que gracias a todos os alcaldes que nos van aí acompañando e o noso portavoz que ten millores palabras, que ten máis memoria para todos, nos vai a decir algo porque falou moito en nombre de todos nós, dos empresarios, das asociacións, do pueblo da Costa da Morte. Falou moito e falou ben, e ten que quedar claro, todo cuanto dixo está ratificado por todos nós. Paso vos con Xan García. Bueno, moi breve, porque todo o que temos que decir está plasmado no documento que vai a ler Jorge Mira. Simplemente unha reflexión. É a primeira vez na historia da Costa da Morte que os nosos alcaldes, os empresarios e o movimento asociativo vamos xuntos da man. Tivemos a capacidade de superar os localismos, de deixar a un lado incluso a veces discrepancias personales. Hai un antes e un despois, está claro. E quero rematar agradecendo especialmente a Carlos Aymerich, a Méndez Romeu e a Marisol Soneira polo seu compromiso ca Costa da Morte. Así é como se demostra o servicio aos ciudadanos. Moitas gracias, a deixo-vos con Jorge Mira. Boa tarde a todos e a todas e grazas por estardes aquí. Hai 2 anos foi aprobada pola Xunta de Galicia a Inspección Técnica de Vehículos para a Costa da Morte, a ubicar no Allo, Zas. Despois de todos os trámites, o 9 de setembro de 2010 o Concello de Zas outorgaba a licenza municipal. Dende esa data e ata finais do mes de decembro, este Concello fixo numerosas xestións ante o presidente da Xunta, o delegado territorial, o director xeral do Gabinete de Presidencia, o director xeral de Industria, o conselleiro de Industria e o presidente do Partido Popular da Coruña. En vista da ausencia de resultados, o alcalde convocou a unha reunión da plataforma por o desenvolvemento da Costa da Morte. Esta plataforma, que foi creada hai aproximadamente un ano, está constituída por 22 asociacións empresariais que deixan a un lado as diferenzas de carácter persoal e político, sen protagonismos. Naceu coa sana intención de traballar pola Costa da Morte, de intentar resolver os problemas da man das administracións, sexan da cor que sexan, baseándose sempre no diálogo e no entendemento. Era necesario que a sociedade civil da Costa da Morte se organizase e unise para intentar resolver os problemas de carácter endémico que padece. A plataforma reuniuse co alcalde, quen lle expuso a situación e acordou pedirlle unha entrevista ao director xeral de Industria, que foi solicitada o día 25 de xaneiro de 2011, volvendo a insistir os días 10 e 16 de febreiro e 3 de marzo. A maiores, fixéronse unha serie de xestións a nivel persoal e chamadas telefónicas. Paralelamente, a plataforma e a Asociación de Empresarios do Automóvil de Vallo reuníronse en 4 ocasións co concelleiro Pedro Sende para solicitarlle a súa colaboración e intentar resolver este problema. Ante a falla de colaboración,
E dada a importancia desta obra, que prestaría servizo a máis de 35.000 coches de toda a comarca, a plataforma convocou unha asamblea aberta a todo o mundo o día 17 de febreiro de 2011. A esta asamblea asistiron máis de 300 persoas, e despois de informar de todo o que se levaba feito, acordouse, por unanimidade dos presentes, marcar a seguinte folla de ruta. Primeiro, editar 20.000 trípticos informativos. Segundo, solicitar ao alcalde que convocara un pleno extraordinario no Concello de Zas. Terceiro, solicitar unha reunión cos grupos parlamentarios para expoñerlles a situación e que se interesasen polo tema. Cuarto, dirixir escritos ao presidente da Xunta e ao conselleiro de Industria. Quinto, solicitar entrevista co presidente do Partido Popular da Coruña e deputado provincial. Sexto, volver a reunirse para informar a don Pedro Sende. Sétimo, convocar os alcaldes da Costa da Morte para analizar a situación. Días despois, a presidencia da Xunta comunica que este tema lle pasa ao delegado provincial, quen queda facultado para resolver o problema. A vista da comunicación da presidencia da Xunta e da reunión mantida cos alcaldes, acórdase pedirlle unha entrevista a que asistirán todos os alcaldes da Costa da Morte e os membros da plataforma, co obxecto de intentar buscar unha solución. O citado delegado non foi capaz de dar unha data para que empezaran as obras. Só pedía tranquilidade e afirmaba que todo ia por bo camiño. Diferentes alcaldes preguntaranlle insistentemente polas razóns de por que a Xunta non daba permiso ou autorización administrativa, xa que non ten que investir ningún carto no servizo. A empresa xa ten comprado o solar e ten licenza municipal e é competencia do Concello. Insistiuse en se había algún informe de algún técnico que aconsellase o retraso. Ningunha resposta. Esa actitude levanta as sospeitas da plataforma e dispara o temor de que haxa unha decisión política de non instalar a ITV na Costa da Morte, porque sexa máis rendible políticamente instalada noutras comarcas de máis habitantes. Se alguén pensa en tomar esa decisión, compre lembrarlle que este é un servizo para a Costa da Morte, do que se beneficiarían entre 80 e 90.000 persoas. Este non é un problema do Concello de Zas, senón un problema de toda a Costa da Morte. A plataforma quere deixar clara a boa resposta dos grupos parlamentarios do PSDG, PSOE e BNG, que preguntaron no Parlamento e fixeron unha serie de trámites sen obter compromiso claro por parte da Xunta. Ante este tipo de situacións sempre xorde o risco de división e enfrontamento entre os distintos concellos da Costa da Morte, pero afortunadamente non foi así. Na maioría dos concellos, e moitos deles por unanimidade dos tres partidos principais, aprobáronse mocións pedindo a Xunta xa a instalación ou xa os inicios das obras da ITV en Zas. 7 meses de espera por un simple trámite é demasiado tempo. Non é de recibo a ausencia de sensibilidade ante un problema desta importancia estratégica para a Bisbarra. É a primeira vez na historia que representacións de 12 concellos e 9 alcaldes, xunto cos representantes de 22 asociacións de empresarios, que a súa vez representan a máis de 2.500 empresas e autónomos, se xuntan para defender algo para toda a Costa da Morte. E esta demostración que hoxe fai a vontade popular aquí neste lugar non pode ser obviada polos nosos gobernantes. Seguindo os acordos da Asamblea de Baio, empezouse unha campaña informativa por todos os concellos, con todas as asociacións e colectivos de todo tipo. Houbo reunións ao longo e ancho das comarcas, con 122 asociacións de todo o territorio que manifestaron o seu apoio explícito á ITV para a Costa da Morte a ubicar no Allo Zas. Este é un servizo para a Costa da Morte. Mañá pode ser Malpica, Fisterra ou Vimianzo. Sabemos que temos que estar unidos. Ninguén nos vai resolver os nosos problemas. A administración parece despreciarnos e fai oídos sordos ás nosas reivindicacións. Pero se os nosos alcaldes, empresarios e o movimento asociativo están unidos, terán que escoitarnos. Hoxe é unha data histórica. Chegou a hora de
de que os homes e mulleres da Costa da Morte sexamos protagonistas do presente para definir o futuro. Somos cerca de 90.000 habitantes. Dende a plataforma invítasenos a deixar a un lado os localismos e personalismos. Temos un territorio, unha marca, Costa da Morte. Estes dous elementos son suficientes para unirnos, porque queremos vivir e traballar neste curruncho de Galicia, pero con dignidade, xuntos en defensa do noso. Nas próximas datas teremos que facer un seguimento á execución da autovía, ao parador de turismo de Muxía, a rebaixa nos prezos dos parques empresariais, as naves industriais, a sinalización da Costa da Morte. Todos estes son temas urxentes que temos que abordar ca administración, sen complexos. Chegou a hora de deixar de chorar. Aquí, ou nos salvamos todos, ou fracasamos todos. A reivindicación pola instalación da ITV non acaba aquí. Nos vindeiros días invitaremosvos a que participedes noutras actividades ou noutras movilizacións. Esta manifestación pretende visibilizar a sensación de alarma que está a invadir a Costa da Morte e proclamar que sería da máxima gravidade que se cambiase a ubicación da ITV, non só pola injustiza que suporía, senón tamén pola falla de seguridade xurídica na que todo Estado de Dereito moderno debe asentarse. Para rematar, a plataforma quere agradecer unha vez máis o compromiso de todos os que cooperastes e a vos seguro o seguiredes facendo no futuro. Tamén aos deputados e deputadas que estiveron sempre ao seu lado. Grazas a todos e a todas pola vosa presenza. Viva Costa da Morte! A continuación, os gaiteros van a interpretar o himno grego. A ver, un de San Mella que suba arriba a soltarse a cantar o himno. Que demostren tamén que así, de maneira espontánea, porque estas cousas organizadas é moi fácil. Así, veña, arriba. Un de San Mella. No hay ningún. Quedando en la casa.
pois hasta a próxima, que ao mellor non tarda moito. Nós non temos nada que ver coas tempos electorales. Nós seguimos con o noso rollo. Polo tanto, ao mellor dentro de poucos días convocamos vos a outra. Queda disolta a manifestación.